O territorio é imprescindible para xestionalo ca xa xente que viva nel. E para que esa xente que vive nel ten que haber actividade agraria, ten que haber actividade gandeira e ten que permitir que quen vive no territorio poda vivir dignamente. E vivir dignamente implica ter ingresos razonables e ter servicios públicos tamén razonables. Moitas veces nos chama a atención que temos un problema de unha edad moi avanzada nos titulares de explotación, que non hai relevo xeneracional, e cando nos poñemos a analizar, a veces ni siquiera é un problema de viabilidade económica de explotacións, senón que é un problema de que asumir, coller unha explotación, inda que sea rentable económicamente, significa asumir ter menos servicios públicos na educación, na sanidade, na comunicación, no transporte. E, por tanto, o primeiro que ten que reivindicar o medio rural, porque bastante lle paga a sociedade, inda que seamos poucos votos, somos moito territorio que xestionamos para a sociedade de forma barata, é ese papel da xestión do territorio e a loita contra o cambio climático e co medio ambiente. Por tanto, non só producides carne de moita calidad, senón que facedes unha xestión do territorio que o día a día pon de manifesto que non hai unha alternativa que xestione ese territorio máis barato que os agricultores e os gandeiros con vacas. Cando agora os alcaldes se teñen que pelear cos veciños para que limpien as franjas de seguridade, para que limpien as fincas, cando en Portugal están poñendo 400 euros a cada un por limpiar unha hectárea de terreno, vemos que eso sería inviable económicamente a corto prazo. E vemos tamén, como dicía Xosé Ramón, que ao final o que pasou cos lumes ten que servirnos a todos, e o dicía Xacobo, que a maior xestión, independentemente que houve gobernos de distinto signo aquí en Galicia, acertouse na loita contra incendios cando tivemos a suerte que choveu máis. E cando non choveu, o abandono crea un tipo de combustible que fai que toda a inversión que fagamos en equipos contra incendios non sea posible poderla utilizar porque as chamas e a xeneración é de tal grado que o único que poderon facer é loitar para que non arderan as casas e non arderan as persoas. Por lo tanto, o primeiro que temos é que poñer de manifesto e loitar que saquemos conclusións do que pasou. E o que pasou é que quen mellor conoce o territorio para axudarlle a xente que ven profesionales a axudar son os que viven nel. Que parte do instrumental que fai falta de maquinaria non hai que irlo comprar fora, que xa está moitas veces no propio territorio. E o que necesitan agricultores e gandeiros, que son os que crean e alimentan esos cortalumes naturales, e ter unha compensación que lles permita e lles complemente esa actividade gandeira. Quero trasladarvos tamén que temos a preocupación, ainda que non o fagamos todos os días nos medios de comunicación, que lle trasladamos tanto ao presidente da Xunta como á conselleira, que asumiron o compromiso de reforzar os equipos que había para valorización e pagar as indemnizacións que están pendentes. Probablemente a diferencia do que se fixo en Castilla e León, que se optou por unha sencilla razón de para todos igual e comprobar unha cantidad fixa que se permitía que se ingresara, de forma que optouse por un sistema máis complexo, que require un grado de comprobación e de personal destinado que non había. E iso está levando que vayamos moi retrasados no que tiña que ser. Probablemente ao final sea máis xusto porque non se lle dá a todos unha cantidad lineal, pero leva un tipo de comprobación que cando chega a axuda pasou xa casi un ano. Por lo tanto, probablemente é das cousas que temos que resolver e que temos que mirar cara ao futuro. Dicía o José Ramón que estamos nun cambio de situación donde se está producindo un cambio importante de reconversión dentro do sector. E no sector da carne, que non pasou todavía o do leite, que pasamos das 21.000 explotacións hai 10 anos a apenas 4.000 ahora, pero esas 4.000 producen prácticamente o doble das que producían a outras 21.000. Que quere decir eso? Que probablemente se fixe unha reconversión, garantizando o volumen, pero perdendo moita masa crítica. E o importante aquí, eu creo que non debemos cometer o mesmo error. O mesmo error non é que os 4.000 gandeiros de carne que queden teñan os mesmos becerros cos 17.000 que pode haber agora. E, por lo tanto, vai haber moitos que por edad, por xubilación, por falta de relevo, non van a continuar,
pero teñen un papel moitas desas explotacións familiares e medianas, non só de produción de carne de cantidad, senón do que estábamos falando antes, desa xestión do territorio que temos que mimar. E para mimala temos que garantizarlle rentas dignas. E na pata das explotacións de carne é o que lle chamábamos antes nas aldeas, nas cociñas de Lareira, os tres pés. Tres patas que fan segura a economía desa explotación. E temos unha pata importante que a máis importante, porque moito tempo as explotacións de carne foi o que lles quedaba libre, que era a política agraria comunitaria, as axudas da PAC. E hoxe nos dicía con a reflexión que Galicia, e o modelo de explotación que estades hoxe aquí, con todo o que se leva falando mal da PAC, o peor que nos pode pasar é que desaparezca. O peor que nos pode pasar é que teñamos que competir no reparto de fondos europeos ca nova política de defensa. Que todo o que se lle quita aos tractores non vai a parar aos tanques. Por lo tanto, a solución, a dicía antes o compañeiro de UPA, pasa por non empelearnos cos dos tanques porque esa batalla témola perdida, senón de que haya un incremento do presupuesto xeral da propia Unión Europea. En ese cambios que pode haber, é certo que houve xa unha recuperación de presupuesto, pero inda que non a houbera, inda que haxa menos cartos ao final da política agraria común, se vai pola línea que nos anunciaron, a nós solo nos queda ganar. Nós non estamos nos que van a poder nos poñer o teito de que cobremos máis de 100.000 euros por explotación. Nós non vamos a ter o problema de que nos apliquen reducción aos que cobran máis de 30.000. Por tanto, todo o que sexa maior redistribución, solo nos queda ganar. Pero a PAC é unha parte de compensación de moito desos traballos porque nós non damos repercutido os costes que temos de produción. Somos o único sector económico ao que lle fan as facturas dos dous lados. Nós non decidimos a como pagamos o pienso. Nós non decidimos a como pagamos os fertilizantes. Pero tampouco decidimos a como vendemos o quilo de carne. É dicir, fainos a factura dun lado, fainos a do outro. Ahora estamos nun debate, ou se hai unha manifestación en Estrasburgo por o problema da suba dos fertilizantes. E resulta que na suba dos fertilizantes, a parte máis importante, o ter unha dependencia tan importante do gas que pasa polo estreito, pola guerra con Irán, resulta que prácticamente nos supón cerca de máis de 100 euros en tonelada. Pero é que na urea supón pasar de 400 a 800. Todo ese incremento brutal trae dúas consecuencias que nos teñen que preocupar. A primeira delas é que neste momento xa nos empezan a dicir que non hai garantía de abastecemento, que non temos garantizado que todos os fertilizantes que podamos necesitar vayan a estar disponibles. Pero o segundo é que non vamos a ter posibilidades de poderlos pagar, porque se o incremento é brutal, non é que eu non o poda pagar, é que eu non o vou poder repercutir no quilo de carne, no litro de leite ou na leituga que vendo, porque non poño os precios. Por eso, parece cando menos lóxico, e probablemente teñamos que cambiar un pouco a dinámica, que en vez de estar persiguindo, desde un punto de vista teórico medioambiental, as cisternas de Purín, tenemos que plantearnos que máis que un problema de residuos, é un abono orgánico que temos que empezar a traballar e protexer. Pero falábamos a maiores, falábamos do problema do precio da carne. Probablemente o primeiro que temos que facer é camiñar cara a sistemas que nos permita ter elementos transparentes na formación de precios. É lóxico que os gandeiros teñan que ter mecanismos imparciales que permitan saber como se fai a clasificación, que nos permita saber canto pesa o becerro, que nos permita saber que aproveitamento medio hai por canal, que nos permita saber que o precio que nos pagan non é algo que sabemos a posteriori. Onde está a lei de cadena que exixe que nadie poda vender sin saber o precio do que vende? Porque en todos os sectores hai que facer contratos por escrito garantizando o precio firmado e aquí teño que fiarme do que me vai pola corte. Non digo que me engañe sempre, pero si quere ten todos os elementos para poderlo facer. Por lo tanto, ter observatorios públicos que nos permita poder chegar a precios de indexación que non dependan do tratante que ven pola porta, ter elementos que nos permitan ter unha negociación en pé de igualdad que nos permita
que o precio que chegou se manteña. E aí é importante, o decía José Ramón, e eu creo que é importante que deixemos de meter medo á xente por razóns ideolóxicas. Foi un debate ideolóxico derivado das eleccións de Extremadura e de Castilla e León, donde unha bandeira collida por vós xenerou unha alarma que non ten comparación ca situación real da que estamos falando. Galicia importa todos os anos 750 millóns de euros en soja e alimentación para o ganado. A alternativa ao Mercosur a ese precio razonable é depender de Estados Unidos e dos aranceles que cada día se lle ocurran a Trump. Que a ganadería galega, que o seu 60% dos seus costes fijos e a alimentación teña un abastecemento sin aranceles e a precio barato é unha das principales elementos que ten para continuar. E é certo que hai determinados sectores sensibles aos que se estableceu non barra libre, senón un cupo máximo cada ano. Curiosamente, un dos sectores máis afectados podía ser o de vacuno de carne, porque se incrementa en 99.000 toneladas un produto que está ben valorado no mercado. A carne, sobre todo argentina, máis que a brasileña, pois ten unha boa valoración no mercado. Estamos falando de 99.000 toneladas de escalas a mitad son congeladas, por lo tanto compiten nun mercado paralelo. Pero é que esas 99.000 toneladas apenas supón o 1,5% do consumo europeo. Como pode o 1,5% do consumo europeo distorsionar o mercado? Só hai unha fórmula, que esas 99.000 toneladas se meteran no mesmo mes e no mesmo país. Se veñen todas para Galicia, sin lugar a dudas que vai caer o precio. Se veñen, como dice os tratados, cos controles que teñen que ver, e aqueles que dicían que a carne que ven de fora ven é cancerígena, ven con produtos prohibidos, a prova evidente que non é certo é que se acaba de paralizar toda a entrada de carne de Brasil como consecuencia destes controles. E é máis, deberamos ser prudentes porque esos mensaxes que trasladamos alarmistas ao consumidor, o problema que terminan derivando é que se refugian noutro tipo de consumo de carne. O problema que podemos ter co precio da carne non está no que vai a vir de Mercosur, porque, como digo, é o 1,5%. Apenas é un filete por ciudadano. Si aplicamos as cláusulas que se hai máis dun 5% de incremento de volumen ou máis dun 5% de precio, se ten que paralizar, o riesgo non está aí. Donde temos o riesgo? O riesgo temos se queremos competir con carne de calidad co Vega Sicilia no plato do día. Si ternera galega suprema a queremos vender no plato do día onde se vende por 12 a 8 euros, pois temos un problema porque non nos é rentable. O noso problema non está aí. O noso problema é que se ese precio que temos agora, que lle coloca ao consumidor nunha situación de ter que elegir que proteína animal compra cando vai á plaza, o problema non o temos co que vende fora. O problema temos ca capacidade económica que ten o comprador, o consumidor, que pode terminar sustituindo a nosa ternera galega suprema polo polo ou polo porco, que é onde pode ir ese derivado. Daí a importancia que ese volumen tan pequeno que temos de canales, que non chega aos 80.000 becerros que comercializamos a nos, poderlos situar donde están os mercados que pagan ese valor añadido. E por iso é nos imprescindible sair do circuito cerrado que nos teñen 2 ou 3 matadeiros que só abastecen a ese mercado barato que temos aquí. Si nós, a Galega Suprema, facendo todo o esforzo que temos que facer, que non dependa que un día aparezca unha suela e outro día aparezca moito máis tal, e temos unha terminación como Dios manda e a vendemos no mercado de Barcelona, no mercado de Madrid, o precio que temos non é que o podamos manter, é que o temos que conseguir incrementar. E sobre todo temos que seguir. Son imprescindibles os cebadeiros para manter un volumen mínimo na denominación? Pois probablemente sí. É posible que un becerro de un cebadeiro teña o mesmo precio que un becerro de Galega Suprema que está amamantando? Non. Todo o que sea un diferencial de menos dun euro de diferencia non ten sentido ese tipo de produción. E aí é do que nos ten que valer ternera galega suprema, e aí é onde se ten que implicar a administración para sacar o tapón de poder despiezar
fora de Galicia. Pasa que aí tocamos ca Santa Madre Iglesia, que é Coren e Nova Frisa. Pero todo se terá que andar porque temos que lograr que, se non é rentable para o produtor, desaparece o negocio. E, por último, trasladarmos. Estamos nun momento donde temos que coller a bandeira de defender as nosas explotacións. É o que se nos está demostrando ca EH, co lengua azul, ca dermatose nodular, é que prácticamente o problema o temos instalado e nos ven de fora. E para eso, o primeiro que eu boto en falta é que, tirando de fondos europeos, tirando de planes de mellora, non fagamos un esforzo moito máis agresivo en incrementar e financiar medidas de seguridade nas explotacións. Nós temos que concienciarnos, os primeiros que temos que defender as explotacións somos nós. Non ten sentido que estén entrando camións de vacas de Francia para explotacións de leite. Non ten sentido que nós mesmos metamos na explotación animales de riesgo, porque xa non é que poñamos en riesgo a propia explotación senón a do lado. Non podemos externalizar a boa conciencia dos transportistas, que non nos veña a contagio mecánico. Non temos mecanismos de control sobre os camións que van e que entran por todo Galicia e, polo tanto, é aí onde temos que facer o esforzo. Eu creo que está facéndose, estamos confiando todo a que os catalanes o fagan ben. A que os catalanes fagan o circuito que están facendo ben ca PPA e que están facendo ben ca dermatosis. Estaríamos jodidos se isto mesmo pasara en algunha outra comunidade autónoma. Probablemente os catalanes o poden facer ben porque teñen de todo menos problemas de cartos, pasalle como os vascos. E ti sábelo ben. E, polo tanto, non repararon en facer. Pero todo eso ten ese momento. A noso esforzo neste momento ten que ser que non salga dali a enfermedade. Especular ca vacunación, especular con condicionar o noso mercado externo cando non se pode generar unha alarma innecesaria. Por lo tanto, se salta a barreira, estou convencido que vai a ser outro debate de cambiar, baixar de categoría, plantearnos o tipo de vacuna distinto a que hai, porque a vacuna que temos de momento é a vacuna viva, que ten esas outras consecuencias negativas, e sobre todo cos temas de sanidade, que aquí en Ourense pasa demasiado a menudo, que hai moito iluminado, falando barbaridades como suprimir o saneamento, lévase demasiados cartos invertidos e demasiadas vacas matadas para que agora cuestionemos novamente as medidas, porque a seguridade animal é a seguridade alimentaria do consumidor. Creo que días como hoxe temos que utilizalos para sacar pulso, para sentirnos orgullosos da profesión e para dicirlle á administración que xestionar o territorio e loitar contra o lume tan importante como as inversións en ferros é contar cas persoas que viven no territorio. E iso sodes todos vos. Anímos a que, partindo da mala experiencia, poñamos en valor o que facemos para a xestión do territorio. A sociedade quere ter un territorio ben xestionado, limpio, que favorezca o medio ambiente, pois iso ten un coste, e o que o fai ten que cobralo. Gracias a todos.